Elisa y Jimena de la Vega tiveron un papel moi importante nos temas relacionados coa investigación e tratamento médicos. Pero foi todavía máis salientable, se cabe, o seu labor académico, que lles fixo camiño un pouco máis doado a todas as mulleres que desexaban ter as mesmas posibilidades cos homes de dedicarse a algo que realmente lles apasionase. Só 3 anos antes do seu ingreso na Universidade de Santiago de Compostela, o goberno promulgara o Real Decreto, que abolía a prohibición de que as mulleres accederan ao ensino universitario. Estas xemelgas, as primeiras licenciadas en Medicina de Galicia, tiveron que soportar numerosas burlas e improperios na facultade. Incluso nunha ocasión, a saída de ton dun profesor levou unhas a abandonar a aula en plena clase e tomar a decisión de examinarse por libre, ata que o avergoñado académico se disculpou. Ambas as dúas traballaron co prestixioso médico Novoa Santos e doutoráronse en Madrid. Ademais, as irmás viaxaron, Elisa dentro do país e Jimena tamén por Europa, co fin de enriquecer os seus coñecementos e poñelos en práctica para mellorar a vida da xente. Por todas estas accións e os seus numerosos traballos e publicacións, recibiron, entre outros galardóns, a Cruz de Afonso XII.